O primero que quitaré é a capacidade de decisión política sobre os teus propios recursos, sobre as condicións de organización da tua economía, sobre as condicións de vida dos teus cidadáns. Se si ti estás en función de decisións que se toman uh, fora, pois pues estás perdido. Oeiras era un bohemio, era músico, tocaba violín e violonchelo. El morreu cando tiña cinco anos, e ainda así lembro moitísimo del. O meu pai empezou a traballar aos 13 anos, e logo, pois, acabou sendo empregado de comercio, fixo profesor mercantil por libre. A miña na era de Vigo, dunha familia tamén de... Era unha familia de comerciantes, meu avó tiña unha tenda de mobles e tamén tiña taller obradoiro. Eh, e era, pois, isto era unha familia moi conservadora, moi de dereitas, meu avó materno non era fascista, pero era un monárquico franquista, eh, moi boa persona, pero moi carca. A miña nai era unha persona absolutamente extraordinaria, dunha enorme suavidade, unha millón moi... pero que tiña unha recedume interna extraordinaria. Fixe a carreira de piano enteira, tocaba o piano, e entón, cando eu son neno, as miñas lembranzas son de que na casa, Uh, facíase moita vida un pouco como se fose unha especie de pequena cápsula máis ou menos defendida do que era a sociedade do franquismo máis duro comezo dos anos 40 e, e meu pai era do partido galeguista foi do partido galeguista na casa, sendo un empregado de comercio un apoderado de comercio, tiña unha biblioteca galega impresionante que tiña esa esa ideoloxía, pero ao mesmo tempo non nos catequizaba. Eu aprendín a ler simultaneamente en, en español e en galego. Meu pai e outros pais máis acordaron que os fillos non ir á escola pública, tampouco querían mandar á unha escola religiosa, e entón contrataron a un mestre represaliado, un mestre que fora represaliado polo franquismo, perder a escola, un mestre republicano, un pedagogo fabuloso, don Xesús Pereira Vilariño, e por tanto non fun unha escola franquista. E por outra banda, de, eh, a miña relación xa dende neno fun coñecendo aos superviventes do Partido Galeguista. Eh, e claro, fun un, fun un privilexiado, por unha banda, estiven fora da contaminación do, do fascismo franquista máis duro dos anos do nacional catolicismo, sin que meu pai fese un home de esquerda, sen un home demócrata cristiano eh, liberal no sentido propio da palabra, no século das luces, no neoliberalismo no, actual, e pois, a don Ramón Otero Pedrallo coñecía o de neno e así sucesivamente. O meu pai era íntimo amigo de Alexandre Bóveda e a presencia de Bóveda está sempre na miña memoria porque de Bóveda falabase dende, dende que eu era neno na casa e esa foi a miña, a miña orixe. Por que estuda direito primeiro? Por eliminación das outras opcións. <laughs> en realidad, a mí o que me gustaba era a arquitectura, A música e a arquitectura. As artes era máis ben, a arquitectura, pero era imposible. Todo non podía ir a estudiar arquitectura fora, por razóns económicas, non quería pedir unha beca, devía que ser del movimento, e eu non estaba disposto. Total, estudií delito, un fai decía que tiña moitas salidas. E agora mata a carreira cando, en cambio, o grupo de Galaxia me dá unha beca privada para irme a París a facer o que queira. Que fago en París? Por unha banda eh asistir á facultade de dereito e de ciencias económicas, ao segundo ciclo, que era economía. E ao mesmo tempo tamén na Sorbona, cursos de lingua e literatura francesa. De todas maneiras, o salto a París eh é eh, outro mundo. E iso para min marcou unha etapa nova na miña na miña vida, a miña configuración mental e cando mmm, conecto coa xente da esquerda, cando empezo a ler textos da esquerda, cando empezo a ler literatura que aquí estaba proibida, e cambia completamente a miña visión, e cando empezo tamén a a, a, a ler eh, literatura marxista. A economía é o estudio dos procesos sociais nos que se producen e reproducen as condicións materiais de existencia dos seres humanos. En 1973, José Manuel Beiras publica o atraso económico de Galicia. Mandé o a Paco de Riego inmediatamente, original, a, Vigo. A, a Paco de Riego dime, este libro está moi ben, pero ti non tes autocensura, vaya, se había autocensura. E tiñan que ir a censura previa daquela, es os libros de Galaxia. A censura previa. Vai a censura previa pasa mm, agosto, setembro, hasta fin de ano e non chegou o libro. Xa pensábamos que non lo permitían. E a víspera de Reis chámame Paco Irreo, o es pasou a censura, de ser que xa caeu dun censor noutro, aunque non era franquista, e gañaba os cartos como censor e dixo, vamos lle pa diante. Edítase o libro, tres mil exemplares e agótase en tres semanas. Un libro de economía en galego, ano 73, agótase 3.000 exemplares en tres semanas. A cal é a miña intención? Facer unha diagnose de que é a formación social galega, é do que é a sociedade galega do punto de vista da base económica, pero tendo en conta elementos culturales, da, na, no, do que é a, a, a cultura propia do país e a cultura importada, a cultura introducida, e o que é o funcionamento da, no marco institucional, por lo tanto, a superestructura xurídico-política, de acordo? E eh, en clave de algo que eu eh, fora descubrindo nos anos 60, que era a noción de colonialismo interno. Realmente, a clave é decir, bueno, é, a Galicia é unha economía subdesenvolvida, é periferia dentro do sistema, aínda que esteña en Europa, aínda que esteña na Península Ibérica. Por exemplo, Galicia é un pobo, históricamente configurado como nación, como Euskadi ou como Cataluña, pero ni Euskadi ni Cataluña son colonias internas, Galicia sí. E iso é un pouco a explicación da súa estrutura e dos problemas máis graves que padece. Pero iso ten unha xénese. E entón eu o que teño que facer é unha especie de mm, pequena mm, explicación do proceso xenético que se dá sobre todo a partir do século XV para desembocar no que a conversión do no século XIX coa expansión do capitalismo, a primeira expansión do capitalismo interno no mercado interno do Estado español, a súa conversión nunha colonia interna. Estableceu o principio de que sen soberanía económica non hai soberanía política. Sí. Explíquenos un pouco eso. Ni igual que sin democracia económica non hai democracia. Que é unha das problemas que temos. Ao non haber unha organización democrática na base económica é moi difícil que haxa un funcionamento democrático da sociedade. Ben, bueno, pois o mesmo, si se se quere ter unha soberanía política, ten a haber soberanía económica, porque, por exemplo, o problema de Galicia, que significa que se xe unha colonia interna? Significa que é unha realidade que economicamente foi sometida a espolio sistemáticamente. E foi sometida a espolio porque tiñamos riqueza. Esta é a explicación clave do asunto, non? Entón, eh, o primero que ter é a capacidade de decisión política sobre os teus propios recursos, sobre as condicións de organización da tua economía, sobre as condicións de vida dos teus cidadáns. Se ti estás en función de decisións que se toman eh, fora, pois estás perdido. Por exemplo, na Unión Europea actual, os poderes non democráticos, non elexidos por ninguén da chamada troika, declararon a abolición da soberanía popular, pero ya ya non de povos que non teñen estado propio, Dos estados. Que pasou con Grecia? Foi unha abolición da soberanía. E por qué? Porque se convertiu Grecia nun protectorado. Entón, en Grecia hai unha emerxencia dunha esquerda mm, realmente do que é a esquerda social proyectada en novas fórmulas que foi Syriza. Gañan as eleccións, faun un governo e que carga o goberno. E por qué había que cargar o goberno? Porque había seguir espolleando Ah, a Grecia, o povo grego, a través de que da forma do capital que e manicóxio, o capital de dinheiro, o capital financiero, por lo tanto, a, a plutocracia financiera. Isto é para explicar que eh, na propia Unión Europea falase de colonialismo interno. Oiga, e non o digo beiras. Por tanto, a ta economía é unha ciencia social, se si deixa de ser unha ciencia social, deshumanízase e cousificase o ser humano porque se si nós no somos un recurso nada máis para a asignación óptima deses recursos con un criterio de racionalidade, pasa o que está pasando agora. Bueno, pues acabamos sendo unha forza de traballo que se utiliza como un recurso con un criterio de racionalidade e de eficiencia que é a obtención dun beneficio nun beneficio non como unha marxe contable senón como unha renda social de quen ten a propiedade das empresas e, polo tanto, podese chegar a convertir a, a xente traballadora no que está convertida, por exemplo, agora cada vez máis nunha xente sin os dereitos conquistados ao longo de loitas seculares e incluso dos dereitos establecidos como modelo das democracias do benestar, das sociales democracias despois da Guerra Mundial. Este está claro. O nacionalismo é a expresión da toma de conciencia de identidade de ser un pobo forxado como nación ao longo da historia e a expresión deso de nun proxecto político de emancipación social e política dese de pobo, con dereito a exercer a súa soberanía e a praticar a fraternidade cos demais pobos. Hai que distinguir entre nacionalismo emancipador e nacionalismo opresor. Decir, o nacionalismo emancipador é o nacionalismo que é unha expresión da tua identidade é unha reclamación dos teus dereitos a túa independencia no sentido propio non político xurídico uh, porque está suprimido En cambio, o nacionalismo opresor é o nacionalismo de Estado Cando se fala do nacionalismo español digo, non, non, eso é chovinismo É em, aplicar dentro do Estado que te tenga a ti con base nunha definición dunha nación única que é un invento da Constitución e non a realidade sociopolítica históricamente forxeada, non é non é verdad. Bueno, impoñer iso é eh, opresor. A nación podes convertir concebila como simplemente o conxunto de cidadáns dun estado. Pero en realidade a nación é unha realidade sociopolítica. Non é unha realidade política institucional. Entón, o que pasa é que hai hai povos que na idade moderna construíron estados modernos actuando como nación que foron nacións, con estado propio, e deben o estado nacional, e hai povos que non o, non o, non o conseguiron. Por que? Porque se construiu o estado de outra maneira, dende arriba para baixo. E entón é o que se chama os estados plurinacionais. A soberanía é un atributo dos cidadanes individualmente, e do conxunto de cidades que son unha nación de soberanía nacional. Pero esa soberanía nacional só significa que tens que ter ti A decisión de como queres organizarte, e deven o concepto de libre decisión ou de autodeterminación, de self-determination, de acordo? E logo, ese povo é o que ten que, en condicións normais, democráticas, non con coerciós, decidir si quere erixirse, constituirse nun estado independente, Si quere establecer un acordo federal-confederal con outros povos dentro de un espacio, un estado federal-confederal, por exemplo, o caso de Suiza, a confederación helvética, o que raio quere facer? Pero o fundamental é que a existencia da nación non depende da de existencia do estado. E ese é o caso de Galicia. Entón, a soberanía ven conectado con o que antes decía. Nos temos que ter como pobo a nosa capacidade de ser nos mesmos. E de decidir E a conciencia desa identidade é unha conciencia que foi emerxendo paulatinamente porque había que desalienarse. Porque a alienación consiste en tomar por intereses propios os que son intereses do teu inimigo e estás dándolle poder a quen te está esmagando, bueno, pois pues, da mesma maneira, os povos, cando son sometidos, están alienados. E cando están colonizados, eso atinxe non só a estrutura económica, sen a estrutura mental considerar que o teu idioma é un idioma para pa, pa falar coas vacas, eh, ou a diglosia, ou a falta de autoestima, ou auto-odio, todos esos fenómenos de colonización. Entón, a expresión da tua propia identidade é un fenómeno que é un proceso social, cultural e ideológico. Eso é o exercicio da soberanía. E logo, a fórmula do nacionalismo galego dende a primeira Asamblea Nacionalista do 18 de Lugo, formada, a, promovida polas as Irmandades, os 100 anos que se cumplen agora as Irmandades, a Asamblea Nacionalista de Lugo é a primeira que establece un documento que é unha proposta de artellamento político, como unha especie de documento preconstitucional. Bueno, pois ese, eh, ese documento que propón di que o povo galego é unha nación, que a ten que ser un Estado libre dentro dunha República Federal Española e confederada con Portugal. Bueno, entón non é nada de separatismo. Precisamente, eh, o nacionalismo galego, en xeral, ou componentes separatistas, excepcionistas, arredistas, como se decía nos anos 20 e 30. Ben, pero por qué? Porque, claro, se si simplemente te están negando sistemáticamente, se si estás en unha casa na que te dicen para estar nesta casa ti tens que facer o que mando eu e ti non és ninguén, non que dicen que marcharte. Dices, acabo marchándome. Eh? Entón, os independentismos, Son consecuencia, precisamente, desa negación por parte do que é o núcleo da ideoloxía e do poder mm, centibérico, carpeto betónico español en sentido carca, a recoñecer a alteridade son galego. Si son galego e forman parte dun estado español e se a mí me aceptan ser galego e nación e xercer como tal en un proceso de relación e articulación fraternal de libertades recíprocas, federal con federal, estou disposto a ser español en ese sentido. Oiga, pero o oh, ti de, de, de Castilla, uh, da Terra de Campos, eres español, eu non son español, de acordo? Entón, eu, nacionalismo, cando falo nacionalismo, falo dos nacionalismos emancipadores. O arxelino das loita de independencia, o vietnamita da loita de independencia, etc., etc., e o nacionalismo galego. E cando hai nacións onde a burguesía tamén é nacionalista, aí o conflito é que é nacionalista frente á opresión, e aí ten razón, pero ao mesmo tempo é socialmente opresora dentro da súa nación, e entonces pode dar lugar a que haxa unha independencia dunha sociedade que quen leva a batuta é a burguesía opresora internamente, haberá soberanía nacional e non haberá soberanía popular. Por eso, para min, sempre, o nacionalismo emancipador é sempre en clave de esquerda entendida, non dunha maneira nin daumática, nin doutrinária, senón de a esquerda social. É dicir, o conjunto diverso de xentes que forman clases sociais, eh, fragmentos de clase que son as clases populares, a maneira social, eh, o 90%, como se digo agora, eh, esa é a clave eh, na que eu entendo o nacionalismo e o exercicio da soberanía. O que significa? Na hipótese que Galiza Uh, acadase a fórmula uh, político-institucional adecuada para a súa soberanía fose un Estado independente ou fose un pacto federal-confederal a partir de ese momento non sería nacionalista non teria sentido se si seguía sendo nacionalista entón a que rayo ven ese nacionalismo A política é o proceso que se dá na sociedade precisamente para resolver por unha banda, o logro das condicións de existencia dos cidadáns como titulares da soberanía política e de forxa a realización dunha cultura republicana que consiste en que, como dixera xa Locke, hai 300 anos, ningún cidadán pode ter dominio sobre outro. Eu teño unha inquedanza política, como xa expliquei, dentro da adolescencia, como resultado do, do que foi o meu proceso de formación de neno, adolescente, etc. Pero eu son un rapaz novo, moito máis moderado do que un despois. Eu non son un revolucionario. Eu nunca fui un, un mozo revolucionario. Era mm, unha persona que que sí que era mm, progresista, ou que do que era socialista mm, de alguna maneira. Naturalmente era nacionalista, non chauvinista. Pero eh, eu non me vía na política. Non me vía na política. Eu non, non contaba con entrar na política para nada. Eu tiña vocación docente, eso sí, que me vía no futuro como un profesor que en horas libres toca o piano. Que pasa? Que cando eu uh, me... Cando eu che a conclusión de que o meu debe ser estudiar non a economía xeral senón dentro dunha formación de economía o que é a realidade do meu país, no que xa falamos. Entón, iso tamén modifica a miña conciencia ideológico-política. Que en seu momento promóvese a creación do Partido Socialista Galego, brando 1963, por iniciativa de Ramón Piñeiro, ollo. Piñeiro non era nacionalista, era federalista era galeguista, pero non era nacionalista. Piñeiro que tiña visión, tiña visión de que en Galiza o que había que facer era aplicar estructura políticamente para despois do franquismo o país nas claves do que é as dúas grandes internacionais del occidente. A, a internacional socialista, socialdemócrata e a democristiana. O proxecto de Piñeiro democristiano encarga yo a Xaimilla, e nunca chegan a levarlo adiante. Eso non funciona. Pero o Partido, o partido Socialista Galego que nace desa primeira maneira, no, primero, o primeiro secretario xeral de Paco del Riego, os, a xente nova que, nos, que, que somos a maioría dos que nos incorporamos aí, e un partido reducido de cadros, ímonos radicalizando. E esa radicalización ten que ver coa propia um, experiencia do propio país. E no meu caso, absolutamente. Entón, iso dá lugar a unha radicalización. A radicalización desemboca no cambio do documento de principios que xa pasa a ser un, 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 un partido un socialista marxista, pero demócrata, e onde xa se afirma o carácter de colonia de Galicia e se incorporan postulados moito máis radicais respecto do exercicio da soberanía política. No ano 1971, Xosé Manuel Beiras é elexido secretario xeral do Partido Socialista Galego. Os malos resultados nas eleccións do 77 levaron a Beiras a unha profunda crise persoal. Xa recuperado, no ano 82 participa na fundación do Bloque Nacionalista Galego. Vostede ten definido a transición como un trágala, e a vez ten afirmado que as autonomías son un opio, ou foron un opio para as nacións sen Estado, en España. ¿no? Hmm. Fales un pouco de ser dúas ideas. Bueno, vamos a ver, primeiro a transición foi o pacto conhecido como da reforma política, verdad? E dixen que esa era a reforma do irreformable. Por qué? Un regime democrático defectuoso, pois pues, é lógico... Pues, cabe reformarlo para mellorarlo, suprimir os defectos. Un réxime político totalitario, antidemocrático, bueno, pois non é reformable. Hai que desmontalo. E o que se fai é, é, é todo o contrario. E, polo tanto, é un réxime mal nacido. Por riba, non se dá unha transición á fórmula republicana, como se dera no 31, ao final da, da primeira restauración borbónica, ni siquiera se consulta aos cidadáns e establecese que ten que ser un reino. Bueno, pois eso de ser reino estaba tamén nunha das leis fundamentales do movimento que nos estudiamos. A lei de sucesión de 1946. E Juan Carlos foi investido como rei por as cortes franquistas. Todo eso foi un fraude. Por que? A ah, contexto da Guerra Fría e dentro da Península Ibérica a Revolución Portuguesa. Unha Península Ibérica Roja non era tolerable e esas foron as coordenadas que forzaron a que se lle botase terra por riba a todo o proceso cívico da crea democrática e que se chantaxease o Partido Comunista e que Carrillo cedese o chantaxe a cambio de súa legalización. Eso cambiou totalmente a historia. A consecuencia de eso, bueno, un réxime mal nacido, onde mm, se onde se eludiron o tratamento, a solución de problemas claves. Si república ou monarquía, dereito de determinación, reconhecimento da de realidade provincial do Estado, e máis cousas, incluso no plano social. Ainda así, a Constitución, tiña no título priminario e no título primeiro unha serie de artículos que no plano dos dereitos sociais dos cidadáns era un avance considerable e que hoxe están derrogados. Non existen. Estamos no franquismo sin franco. Galiza é unha célula de universalidade. É unha comunidade forxada ao longo da historia, que ten identidade propia e que ten dereito a decidir o seu propio destino, entendida esa nación como o conxunto dos cidadáns que non aceptan ser convertidos nin en súditos, nin en servos, e que queren romper a dependencia colonial a que está sometida a nosa sociedade, a nosa cultura, a nosa recursos económicos e a nosas formas de vida. A autonomía foi un placebo, non? Ou sucedáneo. As autonomías, precisamente polo que acabo de explicar, non, non era tolerable que se lle dese o dereito a constituir estados propios nin a Euskadi, nin a Cataluña, os países catalans, nin a Galicia. Nin siquera o dereito a decidir se querían facelo ou non. E tanto en conta que o máis archiprobable sería que nese momento houbese unha posición tanto galega como catalana como vasca a prol dun deseño federal con federal do Estado español. Non sería. As posicións independentistas eran minoritarias, incluso en Euskadi e incluso en Cataluña. A potencia do nacionalismo conservador catalán era enorme e o nacionalismo conservador catalán sempre foi pactista. E sigue sendo pactista. Non había ese peligro, pero había... Non. É como a Inquisición, despois de Trento. Aquí hai un dogma, España é es unha, e se acabou. Por que? Porque eso era incompatible con, con a restauración borbónica. Pero o que pasa é que fan a fórmula de que eh, se trata dun organización territorial do Estado, sú enxendo o título octavo. Antes dixen o que era unha nación. é unha realidade sociopolítica non é un territorio. É un pobo nun territorio. Entón, a Organización Territorial do Estado é unha fórmula administrativa, de direito administrativo. O único que falla a Constitución é recoñecer a existencia de dous tipos de autonomía. Primeiro, as que tuveran estatuto, por lo menos aprobado, na República, e logo as outras. As primeiras van moito máis directamente á Constitución das Autonomías, e logo as outras poden ser provincias. Pero o que pasa? Que a continuación, a involución despois do 23F xa empeza, e empeza con a de harmonización das autonomías, etc. e empeza o que se chama o café para todos. A medida que se fai o café para todos, resulta que se convirte simplemente nunha estrutura administrativa, e os parlamentos vanse convertindo en eh, parlamentos que toman decisións cada vez con menos marxes de decisión, porque, dende o poder central, empezase sistemáticamente a invadir incluso espacios de competencias exclusivas ou plenas das autonomías. No caso de Galicia, claramente. Por lo tanto, a Galicia está pior hoxe, pior, que ao comezo deste regime político. Que queda na economía galega que teña a cabeza e o centro de decisión dentro desta sociedade, dentro deste lugar? Nada. Por lo tanto, somos máis colonia Estamos moito máis espoliados agora que que hai 35 anos, por desgracia. Como lle gustaría ser recordado? Como un cidadán do común que tivo a fortuna de de vivir a infancia e a mocidade nunhas condicións que o fixeron ser diferente É como, como a boa persoa que que traballou sobre todo tentando facer pedagogía tanto dentro da universidade como fora da universidade e que ao longo da vida, cada vez se foi facendo máis radical no sentido propio da palabra, pero que foi perdendo boa parte das súas conviccións que foron sendo destruídas, pero que, eh, en cambio, mantivo as, as, as primordiais e cada vez máis afincadas. Né? E logo, como o pai dos meus fillos e o avó dos meus netos, A veces lembran de mí, claro, é moito máis importante que todo o resto.